señoras e señores, iniciamos hoxe a conmemoración do 85 Congreso da Economía que se celebrou precisamente na cidade de Lugo, Economía de Galicia, precisamente na nosa cidade. É para nós un placer recibilos aquí en Lugo, os que non son de Lugo, e os que son da cidade agradecerlles a súa presencia. Quero que as miñas primeiras palabras sexan de agradecemento para o Concello de Lugo, especialmente para o seu alcalde, don José Clemente López Orozco, que acolleu con interese a nosa proposta de conmemorar o 85 aniversario da celebración do primeiro Congreso de Lugo. Para o subdelegado do Goberno, o amigo Xosé Vázquez Portomeñe, que se sumou con entusiasmo a idea de celebrarmos a efeméride. E tamén para o xornal El Progreso, nomeadamente o seu director Lois Caíro, polo interese de espregue informativo realizado durante este mes. O suplemento publicado o pasado domingo, día 12, foi espléndido, sen ningunha dúbida. O primeiro Congreso de Economía de Galicia abordou case todos os problemas estruturais e institucionais que tiña Galicia no primeiro terzo do século XX. Aquí neste mesmo salón, onde nos atopamos arestora, reuniuse a máis excelsa intelixencia que tiña Galicia, que non era pouca, cualitativamente falando, porque Cruz Gallastegui, Roz Codina ou Vicente Risco eran, no seu tempo, personalidades sobranceiras no eido da investigación, sen contar os excelentes profesionais en cada súa materia que fixeron un diagnóstico atinado dos problemas que tiña Galicia entón. Cando un lea as atas do Congreso, e eu fixeno moitas veces, sorpréndese pola visión de futuro que tiñan aqueles homes. Querían unha Galicia moderna, ben estruturada, cunha rede de comunicacións radiais que vertebrasen o territorio, deseñaron un eficaz plan estratégico, en definitiva, do que quedaron poucos asuntos fora do debate. Eso era lóxico, porque era o primeiro congreso que tiña Galicia e as súas institucións non tiñan capacidade, entón, para dinamizar en políticas para o seu desenvolvemento. Pero de todo o que aquí se debateu, o acordo que máis chama a atención é a existencia dunha sección destinada a debater os problemas culturais de Galicia, propoñendo unha serie de medidas dirixidas a fomentar a lingua galega. Os promotores daquel cónclave sabían que a cultura e a lingua dun pobo son elementos necesarios para fortalar a cohesión social. Enrique Peinador Lines, o dono do balneario de Mondariz, que tiña mentes de estar aquí, pero non puidera estar por outras razóns, foi, sen embargo, un dos empresarios que mellor aplicou ao pé da letra o que aquí se recomendou para dinamizar o turismo. E fixo con criterios de modernidade. O seu establecemento hosteleiro, un dos máis renomeados de España e Portugal, sempre estivo vencellado á cultura e á linguas galegas. Peinador sabía que tiña que investir en investigación e creou un instituto ideolóxico no balneario, en colaboración coa Universidade de Santiago de Compostela. Preocupábanlle as arterias de comunicación para un bo desenvolvemento económico e creou unha empresa para levar o tranvía de Mondariz ata aquela vila, de tal maneira que establecía un circuito que ia dende Bayona, Vigo a Mondariz, e a súa idea era ni máis ni menos que fomentar un turismo con unha visión de futuro que tiña. Xa pensaba que Bayona iba a ser un punto moi importante da atracción turística e, por suposto, Mondariz, porque el pensaba que os grandes transatlánticos, como ocorre agora, entrarían en Vigo e desplazaríanse polo tranvía a Mondariz. Enrique Peinador Lines é, polo tanto, o empresario galeguista precursor da fórmula I máis D máis I, aquel que diría un sumando máis que hoxe é oportuno recordar, é necesario que todos o fagan, que é o G de galeguismo. A fórmula completa, polo tanto, para o éxito empresarial. Non lle faltaron imitadores a Peinador. Os conserveiros Masó
crearon tamén un museo do mar en Bueu e mesmo rotularon en lingua galega os interiores da fábrica de Cangas, que era a máis moderna de Europa. Isto acontecía en 1934. Ben, a historia esta a conto porque se hai algo que nos diferencia de outras comunidades autónomas co lingua e cultura de seu, é que nelas os empresarios sempre foron máis proclives a se identificaren cos seus sinéis de identidade. Naquelas terras, o diálogo entre a cultura e a empresa nunca rachou. No noso caso, por razóns históricas que non imos citar, a incipiente burguesía afastouse da súa propia cultura. E esa actitude foi desacertada. Foron contados os casos de empresarios que souberon facer unha relectura da historia. Só os irmáns Manuel e José Fernández López, propietarios de importantísimas empresas de proxección internacional, que sempre estiveron vencellados á cultura galega, e aquí queda o exemplo, en Lugo, do Colexio Fingoi e en Sarria da Granxa Barreiros. Pescanova e Celtia foron empresas modernas de alta tecnoloxía e personal científico cualificadísimo, pero ambas as dúas sempre se prodigaron no apoio á lingua galega. Celtia, a máis de ter na súa nómina científicos de inequívoca ideoloxía galeguista, facía nos anos 60 xa daquela publicidade en galego. Pescanova rotulou a súa inmensa frota pesqueira con nomes de montes, ríos e personaxes históricos. A editorial Galaxia non tería nacido sen o seu apoio. E ao seu carón estaban outros, como Álvaro Gil, tamén de aquí de Lugo, ou Isidro Parga Pondal, xeólogo empresario mineiro. E por que me ia esquecer de Díaz Pardo, e a empresa Sargadelos, unha empresa emblemática da galeguidade. O Foro Peinador é unha entidade que pretende recompoñer ese discurso da galeguidade empresarial, restablecendo as bases para ese diálogo permanente entre os axentes económicos e os nosos sinais de identidade, sendo, polo tanto, o máis sobranceiro a lingua galega. A nosa mediación nese proxecto de regalización da economía galega está guiada polo sentido común e por unha reflexión moi profunda. Desde que Galicia se dotou de institucións propias en 1981, ano no que se aprobou o Estatuto de Autonomía para Galicia, foi agromando no país unha conciencia de galeguidade. E era lóxico porque, para estarmos no concerto dos povos que integran España, temos que ter conciencia de singularidade. Esa é a razón do Estado das Autonomías. Esa conciencia de galeguidade foi asumida durante este tempo polas universidades, as institucións públicas, entidades culturais e mesmo todo o ronsel de organizacións sociais que hai no país. Hoxe, a maioría dos concellos galegos, das deputacións, a propia Xunta de Galicia utilizan a lingua galega exclusivamente nos procedementos administrativos e fano con tal naturalidade que esta práctica foi asumida polo común das nosas xentes sen ningún problema. Sen embargo, o empresariado mantivose a marxe deste proceso ancorada na súa propia cultura, unha cultura que entendía que a defensa da lingua e da cultura de Galicia entorpecían os seus obxectivos. Con los negocios non se juega, decíame un empresario prexuizoso cando lle expuña as bondades da utilización da lingua galega e o recoñecemento dun réxime que existía en vigor de cooficialidade lingüística que tamén é para todos. Funcionan estes estereotipos, certos estereotipos prexuizosos que compre combater. Hoxe falase moito da responsabilidade social da empresa. É unha filosofía que trata de implicar a empresa na construción da cohesión social, cidadá e de convivencia. É neste marco no que tamén as linguas teñen un protagonismo importante. Todas as empresas traballan ao cabo cunha lingua, con varias linguas. Todas as empresas fan, consciente ou inconscientemente, algún tipo de xestión lingüística e usan unhas pautas na súa comunicación no interior das empresas, a carón ou fora dela, cara aos clientes e cos seus públicos de interese. A sociedade onde están ubicadas as empresas, os povos, as cidades, sexan grandes, medianas ou pequenas, teñen unha identidade lingüística.
uns usos, unha realidade. Por tanto, empresa e sociedade comparten un valor esencial que lles é común, a lingua propia do territorio. Os que participamos na elaboración do Plan Xeral de Normalización Lingüística, que foi aprobado por unanimidade dos grupos parlamentarios en 1994, enfatizamos o feito de que con moita frecuencia no mundo da empresa a lingua marca as diferenzas de categoría e nóminas con máis nitidez cos uniformes de traballo. Ademais, o feito de que o voluminoso investimento publicitario deste sector se faga case só en castelán condiciona a lingua de boa parte dos procesos empresariais anteriores. E, cando promociona o produto que anuncia, tamén privilexia indirectamente ou subliminalmente a lingua que vehicula a programación, a publicidade, a transacción e a facturación. En cada unha destas operacións empresariais, a lingua galega sae silenciosamente derrotada. Sen embargo, os estudos de mercadotecnia evidencian que en Galicia a exclusividade do castelán non só é indispensable desde unha perspectiva certamente comercial, senón que, pola contra, o galego, en Galicia, axuda a vender. Vele está o sector vinícola, galeguizado nun 42% nun tempo récord de 8 anos, etiquetando os seus envases en lingua galega que venden en mercados afastados do noso, como fan os whiskies, os vodkas, champañas, doutros países que se venden nos nosos supermercados en cada súa lingua, sen que iso prexudique a súa venda. O mesmo está a acontecer cos cosméticos e coa publicidade que se fai estes días, que ten moita presencia nas canles de televisión durante este mes. Neses spots de publicidade utilízase o inglés ou o francés para incitar o consumo de perfumes de primeiras marcas dun xeito diferenciado. E iso non provoca nada negativo, máis ben todo o contrario, vendas e bons resultados económicos. Tamén o sector agroalimentario está dando pasos. Moitas empresas xa utilizan o noso idioma para a etiquetaxe dos seus produtos, avalando deste xeito a garantía de orixe do que venden. Ou as empresas de gran volume de negocio que xa asinaron convenios de colaboración coa Secretaría Xeral de Política Lingüística en escenificados actos públicos coa participación dos seus traballadores. Refírome ás Teleiros Barreras, ao clúster do Naval, a Clunaga, que está aquí o seu presidente, tamén realizado na sede do Esteleiro, no acto celebrado no Pazo da Toxeiriña, onde 12 empresas punteiras de diversos sectores asinaron convenios de normalización lingüística, e máis recentemente en Moraña, nunha empresa que ten presencia en 74 países, que é Celtic Extores, unha empresa modélica pola tecnoloxía empregada e pola proxección internacional, como digo. Estas empresas responden ao perfil das socialmente responsables desde o punto de vista lingüístico, porque se adecúan ao entorno galego, ao territorio, ás administracións, á cultura dos traballadores e clientes. En esa dirección apunta o noso traballo do Foro Peinador, unha entidade que ten como único obxectivo restablecer o diálogo permanente e creativo entre a economía e a lingua do país. Moitas grazas. El progreso hónrase participando na conmemoración deste 85 aniversario do primeiro Congreso de Economía de Galicia que tivo lugar en Lugo en 1925. O noso compromiso como medio de comunicación cos lectores con Lugo e Galicia tradúcese no día a día e tamén na sensibilidade frente a momentos e acontecementos especiais e significativos como ocurre con este que nos trae hoxe o Círculo das Artes. Como editora del Progreso, é unha satisfacción compartir esta convocatoria de lembranza co Concello de Lugo, a Diputación de Lugo, Subdelegación del Gobierno, Secretaría Xeral de Política Lingüística e Foro Enrique Peinador.
é fundamentalmente unha ocasión para reflexionar sobre o presente da economía de Galicia, tal como se facía o domingo día 12 no especial Nova Más, que El Progreso e Diario de Pontevedra adicaron á economía galega para traer a actualidade periodística aquel congreso que se celebrou en Lugo. O acto de hoxe aquí no Círculo, como ese monográfico del progreso, entendémolo como unha convocatoria aberta no tempo e para todos, e para reflexionar, analizar e tratar de construir un futuro económico mellor en Galicia. A economía, a empresa, o traballo, a innovación han de ser temas moito máis presentes no esforzo común e na reflexión sobre nós mesmos e no espacio informativo dos medios. A crise actual, longa no tempo e fonda en intensidade, pode ser a gran oportunidade para que volvamos sobre os valores do esforzo, do traballo e da iniciativa emprendedora e innovadora. Todos eles son valores que se integran na identidade dos galegos que históricamente buscaron na emigración un futuro mellor. Ese futuro ha de ser posible aquí. Desde el Grupo El Progreso sumámonos a canta iniciativa haxa neste senso e buscaremos ser motores no ámbito da información e da apertura a todos, na dinamización económica de Lugo e Galicia. Moitas gracias. Hai 85 anos, neste mesmo edificio emblemático do Círculo das Artes de Lugo, tiña lugar, como saben, o Congreso de Economía Galega en 1925. Hoxe volvemos a mirada cara a aquel acontecemento coa intención de conmemoralo, de traelo á memoria dos galegos e das galegas nos comezos deste século XXI, nun exercicio memorativo que nos ha levar a reflexión sobre a situación da Galicia actual. A miña formación non procede do ámbito das ciencias económicas, pero sei ben, desde ese ámbito chamado a sociolingüística, a influencia que exerce a estrutura económica dunha realidade social calquera na conformación das actitudes e dos comportamentos da súa cidadanía. Sei, polo tanto, que a estrutura económica dun país, así como a forma en como esta se enxerta na orde económica xeral, determinan tamén, en boa medida, as actitudes e os comportamentos lingüísticos. A Galicia de 1925 era un país empobrecido e dependente no económico, carente de institucións de autogoberno no político e prácticamente monolingüe nos usos lingüísticos. Sostida esta situación ao longo de moitos anos, derivou nun sentimento de inferioridade que os seus falantes foron asumindo a través da interiorización individual e colectiva dun variado abano de actitudes negativas e de prexuizos lingüísticos e tamén de prexuizos doutra índole, que ían desde os de natureza sociolóxica e lingüística ata os ideolóxicos, seguindo esa tipoloxía xa clásica que establecera no seu momento Ramón Piñeiro. Isto deu como resultado que o galego se convertese no que os especialistas denominan como lingua minorizada, é dicir, en lingua que, aínda que falada pola maioría social, carece do prestixio social do que si goza ou gozan outras linguas presentes no territorio, no noso caso, o castelán. E así era o galego, naquela altura do século XX, unha lingua amplamente falada, pero sen recompensa social. Non é extraño que ocupasen un lugar protagonista naquel congreso do ano 25 varias persoas do mundo do galeguismo, como Vicente Risco, Antón Losada Diéguez ou Antón Vilar Ponte. Pois precisamente o galeguismo sabía moi ben que no novo marco socioeconómico a vitalidade e mantemento dos elementos que definían a cultura de noso dependían da posición que os galegos e galegas como grupo social ocupaban no sistema económico. Galicia como tarea chamaríalle a este proceso o tamén galeguista Valentín Paz Andrade aínda moitos anos despois. A Galicia de hoxe é ben distinta àquela do ano 25. Afortunadamente, o noso non é un país empobrecido cunha acusada dependencia do sector primario, nin carece de órganos de autogoberno e de institucións políticas propias.
Dispón, ademais, de potentes centros de investigación, coas universidades á cabeza, que aseguran o coñecemento e a transformación da nosa realidade, así como a formación de profesionais e de especialistas en todos os ámbitos sociais e en todos os ámbitos de saber. Pero sobre a diferenza que quero poñer eu agora ao acento é a que se refire a que a lingua galega xa non se percibe como un obstáculo para o avance social, como así foi vista ata non hai moito tempo. Non entanto, esta constitúe aínda unha tarefa inconclusa e aquí quero apelar á responsabilidade social das empresas que traballan ou teñen o seu mercado en Galicia, a responsabilidade social sobre a lingua, a responsabilidade lingüística das empresas. E apelo a esta responsabilidade lingüística das empresas por dúas razóns. Por unha banda, o uso do galego nas empresas é rendible en termos económicos, porque, como se ten demostrado, o respeto aos dereitos lingüísticos dos consumidores xera unha empatía con estes que favorece a cordialidade e o afianzamento nas relacións comerciais e da empresa. E, por outra banda, as empresas deben asumir que a súa actividade ten consecuencias sociais, ambientais, etc., para ben ou para mal, pero nunca dunha forma neutra e tamén, polo tanto, tamén teñen consecuencias lingüísticas. A pluralidade da sociedade galega e das representacións políticas que se dan nela obriga a esas empresas, por necesidade e tamén por compromiso, a asumir unha responsabilidade lingüística a favor da lingua e da lingua galega que estou seguro de que derivará en beneficios propios e sociais, como xa se ven demostrando. Non quixera rematar estas breves palabras sen antes darlles os meus máis sinceros parabéns, en primeiro lugar, ao Foro Enrique Peinador, como organizador e alma mater desta celebración, o Grupo El Progreso, ao Concello de Lugo, a Deputación Provincial de Lugo e a Subdelegación do Goberno, tamén aquí en Lugo, por todos eles idearen e apoiaren esta iniciativa de conmemorar o Congreso de Economía de 1925, iniciativa que nos fai lembrar que aínda debemos concibir Galicia como tarefa. Moitas grazas. 85 anos despois da primeira celebración en Lugo do Congreso de Economía de Galicia, eu creo que nos invita a facer unha reflexión extraordinariamente importante sobre como cambiaron as cousas ou se non cambiaron tanto 85 anos despois. Nun mapa de aquel tempo, no ano 25, onde probablemente Galicia estaba marcada pola emigración, e onde 85 anos despois probablemente non teña nada que ver unha sociedade galega e a da propia provincia de Lugo que na actualidade nos toca vivir. Pero tamén con retos moi importantes, como é o da despoboación, que afecta fundamentalmente ás provincias do interior. Nos últimos 55 anos perdemos casi 30 puntos de población, fundamentalmente as provincias do interior. É, por tanto, unha Galicia distinta, pero con novos problemas e con novos retos. Entre eles, o abandono do territorio, o abandono do rural, a capacidade productiva que antaño tiñan moitos terreos de Galicia e a función económica diferente entre as dúas partes de Galicia, a Galicia interior e a Galicia costeira. Por tanto, temos retos por diante moi importantes, pero é verdad que algunhas dasquelas cousas que se discutían no ano 25 siguen tendo moitísima actualidade. No ano 25 discutíase o turismo como un potencial para esta comunidade autónoma, para o noso país. Bueno, pois temas que siguen sendo de actualidade e algunha asignatura pendiente probablemente que non fóramos capaces de aprobar e de superar en 85 anos. Unha delas, fundamentalmente, que todos funcionemos como unha soa forza, non? Donde a discusión política teña o seu campo, pero que realmente o proxecto que una aos galegos sexa un proxecto único de desarrollo e desenvolvemento para todo o noso país. Eu agradezo moitísimo, en nome da Diputación, a invitación que se me fai este acto. Espero, ademais, así o sei que vai a ser, porque os conferenciantes e o que se vai discutir son xente que ten moitísimo que aportar e que está a aportar moito no proxecto de Galicia como país, as universidades e a nova Caixa Galicia, non? Que tamén é algo importante a conferencia que vai a dar o seu director adxunto. En definitiva, espero que disfruten dunha xornada ben enriquecedora e, sobre todo, que xornadas como esta sirvan para pensar en común, abordar os problemas que ten Galicia en común e, entre todos, reflexar, discutir menos de mercados e máis de economía e de economía galega en particular. Moitas gracias a todos, foi un placer.
Como xa foi salientado aquí, no mes de outubro de 1925 celebrouse aquí na cidade de Lugo o primeiro Congreso de Economía Galega no que un enxeñeiro agrónomo e veterinario, especialista en xenética, nado en Vergara, Guipúzcoa e chamado Cruz Gallaste Unamuno, tivo unha activa participación. Asentado en Galicia polo seu nomeamento en 1921 como director da recente creada Estación Biolóxica de Santiago, estableceu dous obxectivos para a misión. Por un lado, a mellora xenética do millo e, por outro, a procura dunha solución á enfermedade da tinta que asolaba naquel tempo os castiñeiros da nosa terra. Pero, ademais, na súa intervención congresual, trazou unha clara visión das moitas e variadas cuestións que se presentaban na agricultura galega daquel tempo, como o repoboamento dos montes, a viticultura, a mellora das terras, a implantación de industrias agrícolas, a orientación e a técnica a seguir na selección do gando, o estudo das industrias lácteas e outras variadas cuestións nas que existía unha morea de problemas máis ou menos difíciles de resolver e que aínda hoxe, en moitos deles, permanecen enquistados sin vías de solución na nosa estrutura produtiva. Esta xornada conmemorativa daquel congreso que hoxe celebramos, no mesmo lugar en que se desenvolveron entón os distintos relatorios, pretende facer un recoñecemento, como xa foi dito tamén, a aqueles persoeiros ilustrados que foron quen de identificar os vieiros por onde debería ter transcurrido a forza económica de Galicia. O predominio dunha economía agraria moi tradicional e a existencia dunha exigua clase burguesa contribuyen tamén a explicar como históricamente o noso país tivo importantes limitacións para xerar alternativas propias e innovadoras que supuxeran un factor de desenvolvemento socioeconómico territorial. Se a ausencia histórica dunha burguesía industrial determinou que definitivamente Galicia perdese o tren da modernización e non saíse do seu letargo ata ben entrado os anos 70 do século pasado, esta xornada debería nos servir para reflexionar a partir desta negativa experiencia sobre cales deberían ser as actuacións necesarias e urxentes para que o desenvolvemento da nosa economía poida incrementar o benestar da sociedade galega no seu conxunto. A corrección do desequilibrio interterritorial, ao que se referiu o presidente da Diputación, intensificado nas últimas décadas por un éxodo da poboación rural a zonas máis industrializadas, o abandono das actividades agrarias tradicionais e a posta en valor de bens e servicios que carecen de valor comercial, pero que son relevantes para a sociedade galega como son os recursos naturais, paisaxísticos e culturais, deben formar parte desta senda de modernización e posta en valor dos nosos recursos propios. Mais tamén en infraestructuras portuarias debemos mellorar notoriamente e non perdermos un tempo valiosísimo para aproveitar a nosa privilexiada situación xeográfica en Europa e na súa fachada atlántica por onde descorre unha das principais rotas de tráfico de mercadurías a nivel mundial. Con 5 portos de interés xeral non temos ningún incluído na relación de portos de referencia da Unión Europea. En rigor, pódese dicir que Galicia está ausente da planificación de todas as redes europeas de transporte. O panorama non é mellor no escenario das novas formas de entender o papel do espazo e o territorio, pois a resposta non pode nin debe ser a defensa dunhos principios de actuación administrativas limitadas ás formas municipais e provinciais nacidas da división territorial do século XIX. Os xestores da realidade galega deberán ter en conta que, como sinalan os analistas, o futuro mundial non pasa polas superficies, senón polas líneas, polos corredores, polos camiños de actividade e de comunicacións. O mundo será unha xeometría de vectores e non de áreas, e é nesta xeografía vectorial que obriga a reinterpretar o sentido e as formas de perseguir a cohesión territorial, onde deberíamos incluir as previsións de futuro do arco atlántico e as nacentes áreas metropolitanas policéntricas.
Os novos retos económicos colócanos tamén na explotación das fontes de enerxías renovables, como parques eólicos, solares, biomasa ou industrias extractivas que proporcionen beneficios socioeconómicos para a comunidade en proporción directa cos beneficios que perciben as empresas promotoras por estas actividades. Tamén no desenvolvemento sostible dunha actividade forestal eficiente nun momento no que a vaga de incendios do mes de agosto de 2006 puxo de manifesto a necesidade dun novo modelo de xestión forestal e emerxeu a visión da sociedade galega respecto da situación actual e futura dos seus montes, que non esquezamos supoñen a planificación das 2/3 partes do territorio de Galicia. O abandono de terras e a conseguinte disminución da superficie utilizada pola agricultura constitúen un problema importante para a nosa comunidade. A posta en marcha do Banco de Terras de Galicia no ano 2007 estaba dirixida a corrixir dentro do posible esta situación que enlaza cos elementos centrais da problemática do campo galego contemporáneo: a incidencia catastrófica xa referida dos incendios forestais, a redución e o progresivo envellecemento da poboación rural e un ineficaz uso de territorio que dificulta a competitividade do sector agrario. Ligadas ao territorio forestal, colócanse tamén as propostas medioambientais da Rede Natura 2000. En Galicia, esta rede ocupa un total de 370.000 hectáreas, o que supón aproximadamente o 12% da superficie do país. Pois ben, a meirande parte desta superficie está conformada polos montes veciñais en Mancomún. De aí a importancia que ten esta forma de propiedade privada colectiva cuxa titularidade debe ser respetada sin prexuízo da súa actualización. Estamos a falar de áreas como Sistral, Careón, Candán, Suído, Surestre, Vinca, Ancares, Courel ou o Macizo Central Ourensán, centos de miles de hectáreas que gardan un insente patrimonio natural recoñecido pola propia Comisión Europea como interés preferente para a súa conservación. E, por suposto, unha especial atención merecen as novas oportunidades en materia de ecoturismo ou industria do ocio, tendo en conta o enorme potencial destas áreas protegidas como reclamo para unha parte moi importante da sociedade. Agora ben, sendo ben importante todo isto, nada é máis significante da historia e das raíces de Galicia que a nosa lingua. Galicia non é unha sociedade anónima, mais sí unha comunidade dos que, entre outros atributos de identidade, falan a mesma lingua. Galicia é unha comunidade diferenciada e constitucionalmente caracterizada como nacionalidade histórica, e isto foi posible gracias á presencia trascendente da súa lingua propia. Se non fose por a lingua, Galicia quedaría reducida a 4 provincias anodinas, insustanciais, indefinidas e amorfas, enteiramente carentes de personalidade. 1983, igual que no caso que hoxe celebramos de 1925, marca un fito na historia ao publicarse a Lei de Normalización Lingüística, en cuxo preámbulo dice que a lingua galega é a maior e máis orixinal creación colectiva dos galegos, é a verdadeira forza espiritual que lle dá unidade interna a nosa comunidade. E é nese punto onde a economía e o idioma van unidos á cohesión social e á dignidade como pobo. Por iso non é casualidade que as comunidades máis prósperas do Estado fagan da protección e valorización da lingua a súa prioridade, ata o punto de considerala como o vector máis importante do seu patrimonio cultural inmaterial e un importante activo empresarial de singularidade e autenticidade na promoción comercial de produtos, imáxenes e recursos autóctonos. Por iso, na celebración deste 85 aniversario do primeiro Congreso de Economía, profesionais con distintas responsabilidades institucionais nos eidos político, universitario, financeiro e da xustiza, queremos render un homenaxe aqueles intelectuais e empresarios devanceiros que, preocupados polo risco de desconexión e invisibilidade do espacio económico galego no contexto ibérico e europeo, nos legaron un sentido de orgullo e de sentimento identitario para que o noso país non fose excluído
do proceso histórico que en cada momento lle toca vivir e que a cada xeración nos corresponde reivindicar entregando á causa de Galicia o mellor das nosas capacidades. Mais nada, moitas gracias. Para min é un orgullo como lucense e tamén como alcalde o feito de que hai 85 anos homes e mulleres de Galicia pensaran na nosa cidade sobre o futuro, o presente e o futuro daquel momento da nosa terra. E todo iso patrocinado polo Concello de Lugo. Por iso, cando foro peinador, verdadeira alma mater de esta xornada conmemorativa, presentou este proxecto apadriñado polo señor subdelegado do Goberno, o Diario Progreso, o Fiscal Superior de Galicia, a Secretaría Xeral de Política Lingüística, o Concello de Lugo dixo que sí, contando, ademais, ca colaboración da excelentísima Deputación Provincial. É verdad que a historia non se repite. Os homes e as mulleres son distintos, as circunstancias políticas, económicas, sociais, culturais do momento son distintas e, por iso, a historia é distinta. Pero non é menos certo que, en parte, a historia é maestra da vida. E por iso é necesario coñecela para millorala ou, cando menos, para non repetila nos erros que no transcurso do tempo se van cometendo. É verdad que Galicia cambiou. Galicia non é a Galicia dos anos 25. É clara a transformación e a millora en todos os aspectos, nos aspectos culturais, nos aspectos económicos, nos aspectos mesmo da política lingüística. Pero non é menos certo que non podemos quedarnos na mera contemplación desa realidade, senón que cada un de nós, nas esferas donde esteamos, temos que poñernos de acordo, temos que tomar o acordo de traballar en común para millorar, xa non digo para transformar, para millorar esa situación que contemplamos. Eu creo que hoxe, nesta pequena conmemoración, podemos poñer unha primeira pedra, ou posiblemente a primeira pedra este posta. Podemos seguir armando ese edificio, poñendo tamén a nosa pedra da nosa reflexión de que é o que pasa na Galicia actual e cales son os vieiros que debe tomar a Galicia actual. Unha Galicia que ten presencia per se, por sí mesma, pero unha Galicia que vive nun contexto de España, nun contexto da Unión Europea, nunha economía globalizada e que neste momento está pasando por unha profunda crise. Pero Galicia existe e Galicia ten demostrado, mediante os seus empresarios, mediante os seus traballadores, que é capaz de superar as crisis e que é capaz de mellorar a pesar das crisis ou precisamente polas crisis. Eu moitas veces digo que cando se fala da crisis actual, digo, e vais-nos falar os galegos de crisis. Non hai ninguén como a nós que saibamos na nosa propia carne o que é unha crise. Pero tamén, froito precisamente de que somos xente traballadora, xente emprendedora, xente leal, aí está a enorme transformación que se fixo en moitos sectores da nosa economía, sendo punteiros en moitos desos puntos que se desenvolveron no noso entorno xeográfico e máis alá dese entorno xeográfico. E mesmo poderíamos falar da cidade de Lugo. Moitas veces digo que tómase a Lugo como unha cidade fundamentalmente de servicios, como unha provincia efectiva de servicios, pero se fóramos señalar empresas punteiras na nosa cidade ou na nosa provincia, cando menos en relación co conxunto de Galicia, atoparíamos que cando menos 10 empresas
estarían ocupando o número 1 ou os primeiros números no desenvolvemento, no ranking das empresas que existen en Galicia e no noso entorno dentro dese desenvolvemento económico. Por iso hai esperanza. É verdad que o momento é complicado, pero non é menos certo que seguro que hai homes e mulleres, que hai empresarios e empresarias, e que hai tamén unhas administracións que queren superar este momento, que saben que é posible superar este momento. E por iso é bon reflexionar, é bon facer un parón no camiño, escoitar a quenes teñen pensado, reflexionado, vivido, intuído como é este momento e como pode ser o novo momento para, entre todos, como xa se dicía aquí, facer superar o momento actual que se está a vivir. Polo tanto, a min gustaríame dar non unha lección, non son maestro para dar unha lección, pero sí unha motivación que eu sinto todos os días no meu traballo. Sei que vamos ser quen de superar este momento. E o sei porque coñezo a persoas, a empresarios, a traballadores, a persoas que están nas institucións, que están pensando, que están reflexionando para superar este momento, para facer que as cousas sexan distintas no mundo no que vivimos. E aí é o papel que ten que xugar tamén o noso país. Un país que ten que reflexionar tamén sobre si mesmo, un país que ten que coñecer ben cales son os seus problemas, entre os que eu vexo un problema do que se falou aquí hai un momento, que é a Galicia interior. Non me gustaría quedar únicamente en un reivindicador da Galicia interior. O merecemos, pero non é menos certo que nos ten que axudar a reflexionar tamén o feito de que se Galicia é rexión obxectivo número 1 da Unión Europea, o é precisamente por esa Galicia que se desenvolveu menos que a Galicia do interior. E aí é onde está o papel que ten que xugar esta Galicia interior. Non para quitarlle nada a ninguén, non para facer unha oposición dialéctica irreversible ca Galicia atlántica, sino ao contrario, para conxuntamente, unidos por quen nos ten que unir, que é o Goberno de Galicia, lograr ese traballo en común para buscar o papel que Galicia ten que ter neste momento no conxunto de España, no conxunto da Unión Europea e no conxunto da economía mundial. Quero agradecer o empuxe e o tesón do Foro Peinador para que recordásemos, para que fixéramos esta conmemoración, para recordar a aquelas persoas que hai 85 anos reflexionaron e pensaron sobre Galicia e sobre as súas posibilidades. E unha desas persoas é o profesor don Juan Rof Codina, extraordinario veterinario da nosa cidade, que traballou na nosa cidade e que desenvolveu a súa actividade na nosa cidade, a quen tanto se lle debe no campo da veterinaria. Vaya un recordo hacia él, pero tamén a todos aqueles que pensaron e que fixeron patente cales eran as necesidades de Galicia naquel momento. Hoxe non pretendemos facer o mesmo, pretendemos facer un recordo, pero quen sabe se a partir deste recordo non sería un fermento que fixera que alguén con máis posibilidades que pode ter o Concello de Lugo realmente quixese facer un congreso donde reflexionáramos no que pensáramos cal é a nosa situación, que pasos temos que dar e, sobre todo, como se dixo aquí xa nesta mesa, como podemos unirnos todos nese traballo en común
que non ten que buscar diferencias, senón ao contrario, ten que buscar todo aquilo que nos une, que seguro que é moito. E aí é onde ten que xogar o papel que non é inseparable, o papel que ten que desenvolver a cultura, a nosa cultura e o seu símbolo de identidade que é o noso idioma. Porque o desenvolvemento dun pobo ten que ser un desenvolvemento armónico, no social, no político, no económico e no cultural. Por iso hai que buscar ese desenvolvemento armónico. En ese sentido, os medios de comunicación teñen un gran papel que xogar. Son, non sei se o quinto poder ou cuarto poder, non o sei, non é o que nos interesa neste momento. Sí que sabemos que son o vehículo de comunicación que teñen que levar ao común dos mortais esa inquietude que temos como pobo de que queremos desenvolvernos máis, desenvolvernos millor e desenvolvernos de un xeito máis solidario. Todos e todas temos un papel que xogar neste longo camiño. E, por suposto, hai algo que é imprescindible, unha institución que é imprescindible, que é a institución universitaria. Canto se ten falado do divorcio da universidade e da empresa. Eu son dos que penso que non hai tanto divorcio como se di, pero que si un bota de menos, posiblemente máis por descoñecemento, polo feito da realidade, unha maior implicación da universidade en todo tipo de foro donde se fale de presente e de futuro. Por qué? Porque son posiblemente con poucos recursos, seguro que necesitan máis, pero co suficiente sosego, ca suficiente independencia, ca suficiente visión de futuro, que nes millor poden señalar o camiño, señalar os vieiros polos que, cando menos, se pode discutir, dialogar e debatir. Moitísimas gracias pola súa asistencia, moitas gracias unha vez máis ao Foro Peinador pola súa insistencia e moitas gracias aos ponentes que hoxe estarán con nós para explicarnos o seu punto de vista sobre unha parte importante da realidade. Conmemoramos 85 anos de unha reflexión que se fixo na nosa cidade. Quen nos dira que dentro de pouco tempo se fixera outra vez un segundo congreso da economía galega no que puxéramos as bases de por onde pode ir e debe de ir ou onde está a economía galega hoxe. Moitas gracias a todos os que colaboraron de forma desinteresada e moitas gracias tamén a quenes patrocinaron este congreso, mellor dito, esta conmemoración. Moitas gracias a todos e a todas, benvidos e benvidas, e escoitaremos agora os ponentes.